Está boísimo. Como fixeches, Arale? En primeiro lugar, hai que preparar os seguintes ingredientes. Obradoiro de cociña de Arale. Ola, vouvos explicar como se fai un xeado xigante de crema. Poñede moito ollo. Estes son os ingredientes necesarios. Leite, un pouco de crema e para rematar un agachán. Un agachán? Primeiro, dámoslle de comer agachán a crema. E despois, o cartón de leite enteiro. A continuación, poñémola no conxelador e esperamos a que refríe. Ajá. Cando estea bastante fría, sacamos agachán do conxelador. Ajá. E xa témolo xeado! Agora amosaremosvos como facer croquetas! Obradoiro do porquiño. No caso das croquetas, hai que poñer agachán no microondas despois de que coma todos os ingredientes. ¡Basta de porcalladas!